penso que é a máis apropiada porque é os lugariños do bolo. Entonces, vamos a cantar esa canción. A ver. Os lugariños do bolo, fermosos como un cantar. Quen inventou eses nomes, nacidos para rondar. Do Seixo vou cara a Barxa, San Martiño e Celavente, Celeiros, Vau e Buxán, e da Regueira a Tuxe. De Chao do Castro a Cambela, de Vilaseca a Valganta, de Paradela a Xorxais, de Chao das Donas a Xaba. En Valbuxán vou de ronda, en Teixido cantan galos, pra despertar as mociñas, son de San Pedro dos Nabos. De Santa Cruz as ermidas, de Lentellais a Chandoiro, vexo a Cebeda ao lonxe, tamén Fornelos e o bolo. No tarde pregos escoito o violín da Xerona, que canta coplas ao vento na mañanciña alba. De donde queira que mire, vexo o castelo da Urraca, do bolo orgullo e valor, e cor da súa nobleza. Este cantar xa remata cos lugariños do bolo, de Triver son as cantoras que pa aquí cantan a coro.